Ola a todos, son Xián, e ainda que son originario da parroquia de Ortoño, nestes momentos atópame nesta fermosísima cidade de Gante, en Bélxica. Quería enviaros un saúdo a todos os nenos e nenas de Ames e felicitarvos por activar o vosso modo galego. Mima, ti tamén activaches o modo gallego? Ostras, un paisano galego aquí en Gante, era o ti onde és? Eu non son gallego, eu son de Valencia. Fai 3 anos que aprendín a falar gallego con creada ese seo como vedes. Entón, se un valenciano como eu pode facelo, vos tamén podedes. Aí vedes, para tomade nota. Ben, chegado este momento, tócame pois, presentarvos o reto número 10 de activar o modo galego. E consiste no seguinte: tedes que seleccionar uns versos de Rosalía, un poema, uns versos de Rosalía de Castro, e recitalos ou cantalos na clase ao ritmo que vos queirades. E se vos preferides a outra Rosalía, a máis actual, vos tamén podedes escoller unha canción súa e traducila ao gallego. Correcto? E cantala tamén diante dos vosos compañeros. Así que, un saúdo moi grande desde Gante, Bélxica, e activar o modo galego. Vale, bicos!